Vale. Bueno, moi bo día, moitísimas grazas por acompañarnos. O primeiro que me gustaría dicir é, bueno, darlle as grazas a Carmen, porque para min a verdade que é un orgullo e un placer estar aquí, tanto persoal como profesionalmente. Tamén sinalar que é importante que as mulleres teñamos espazos nos que visibilizar o noso traballo, de aí un pouco xorde que eu estea hoxe aquí, non? Antes de darlles paso pois, ás nosas convidadas, gustaríame contarvos así unha anécdota persoal de cando vin a mesa que me tocaba coordinar, non? Porque as datas son 2005-2018 e foron dúas datas que me saltaron ao momento. Eu en 2005 estaba rematando a secundaria, tiña 15 anos, e 2018, é evidente, non? Unha movilización histórica que creo que somos moi privilexiadas de ter vivido. E claro, eu contaba a Belén antes de vir aquí que foron dúas datas que me saltaron un momento porque cando ás veces nos preguntan cando somos conscientes de ser feministas, eu nunca sei responder. Non sei en que momento dixen, son feminista. Pero sí sei que 10 anos despois de rematar a secundaria quedei cun compañeiro, estábamos falando, había moito que non nos víamos e demais, e non sei como comentamos, bueno, estas cousas así que nos pasan ás veces, tal e cual, e fíxeme un comentario que foi, e con lo feminista que tú eras. E dixen, vale, non era consciente de ser feminista, pero que se acordaba dunha redacción que fixera para a lingua castelá denunciando a violencia machista e como que me fixo clic, no? Reflexionar como outras persoas ás veces ven, non? As defensas que levamos de dereitos a nosa liña, non? Co cal son dúas datas que me chamaron moita atención e para min sendo as profesoras precisamente moito sentido, non? E dito isto, así a modo anecdótico, bueno, pois damoslle paso aí a Victoria que nos vai comezar agora mesmo a falar deste período. Moi ben, bo día. Eu son Victoria, non son historiadora, nin son cronista, vale? Eu falo como parte desta etapa ou como parte desta historia, o que implica que o relato vai ser experiencial e subxetivo. Sempre o é, pero neste caso, pois, xa me reivindico como tal, non pretendo facer outra cousa. Hai datos que son relevantes. Ai, é verdad, para eso, vale. Hai datos que son relevantes, hai fitos que son obxectivos e despois hai moitas interpretacións subxetivas que vexo máis claras cada vez co tempo, non? E que desde logo sí que nos poden dar para conversas porque pode haber distintas visións ao respecto. Falo como feminista, reivindícome como tal. A miña andaina militante iniciouse nos grupos de mulleres da universidade e xa atravesou toda a miña vida. Como técnica, como política e como muller. Estiven como asesora na Vicepresidencia da Igualdade con Carme Adán, como concelleira de Igualdade durante 4 anos, nesa mesma época, máis ou menos, e como psicóloga nun centro de información ás mulleres onde tiven ocasión de testar as políticas pensadas anteriormente. Unha experiencia moi recomendable, ter a oportunidade de pensar, testar, comprobar, vivenciar aquilo que pensaches, e que pensaches como vos, claro. E efectivamente fixéronse cousas moi ben e quero reivindicar eso que se fixo, non? Supoño que por eso estou aquí. Por este motivo que vos acabo de dicir, non? Acordamos repartir esta etapa entre Belén e eu, entre o feminismo nas institucións e os movementos sociais, vale? Eu vou facer a parte máis institucional, por certo, non o fixen de inicio, grazas polo convite, grazas pola organización do evento, grazas por ser feministas estes 50 anos, as que estamos aquí hoxe, as que están aquí hoxe están grazas ás que estuveron antes, e tamén grazas a Belén, porque senón eu tampouco estaría aquí hoxe. Quer dizer que foi o motor unha vez que isto empezou a funcionar para, a Carme ten a iniciativa, pero o motor para que hoxe me sentara aquí, pois foi ela. Grazas, Belén, é un placer sempre traballar contigo. Bueno, empezo entón polo 2005. Moitas cousas das que eu tiña previsto falar, das que vou falar igualmente xa se dixeron onte. Vale? Máis dunha forma ou doutra, máis rápido ou menos, vale? Pero, bueno, é a parte que me toca, e as que repitades, pois tamén xa vos tocou no seu momento, xa que xa o vivistedes, non vos vou contar tampouco nada novo, simplemente vou facer un recopilatorio, vale? No 2005 hai por primeira vez un cambio de goberno en Galiza.
Iníciase a etapa do goberno do que se coñeceu como o goberno bipartito. E hai varios elementos, varios fitos, non, que eu quero mencionar e que o caracterizan, a pesar de ser 4 anos. O, isto ocurre ao mesmo tempo que no 2004 houve un cambio de goberno no Estado, o goberno Zapatero, vale? E que dou pé, pois tamén a moitos cambios, sobre todo legislativos e tamén de imaxen. No, eso, 2004, cambio de goberno no Estado, 2005, cambio de goberno en Galiza. Bueno, digamos que había unha corrente, non? Había unha corrente que empuxaba. E o primeiro de todo, co que nos atopamos unha vez que aparece ese novo goberno é que é un goberno paritario ou cuasi paritario. Era a primeira vez. Fixo previamente Zapatero, efectivamente, vale? Aquelas escaleras do Consello de Ministros, coa mitad das ministras foi revolucionario en canto a imaxen, pois habría que ver, haberá que ver os dos contidos, e ao ano seguinte, pois aquí se fixo, non foi exactamente paritario, pero nunca tantas conselleiras houbera, aproximábase pois bastante, non? A paridade, e tamén foi quasi revolucionario. Porque agora o vemos como normal, pero en poucos anos o avance foi tremendo, vale? En imaxen. Oxe, pois, como que hai se nos choca, se avergonzan ou teñen certo pudor cando non é así. Nese momento foi pois casi unha sorpresa, non? Foi unha sorpresa en realidade. Alguén se sorprendeu naquel primeiro Consello de Ministros paritario. O sea, foi unha sorpresa, realmente. Parece mentira, pero foi así. Non foi pola benevolencia de Zapatero, obviamente. Foi porque había un empuxe do movimento feminista que levaba moitos anos facendo presión para que fora así. Vale, pero ten que haber vontade política. Sempre en todo isto que eu podo relatar, non veu dado. Había vontade política, pero veu dado porque había un movimento, onde se relatou, non? De moitos anos, de movimento feminista facendo presión, empuxando para que chegáramos aí. Bueno, pois eso. O primeiro que nos atopamos, pois é isto, que podemos decir que non é máis que unha imaxe, pero é unha imaxe significativa ou novedosa. Este é o Consello da Xunta, vale? O... Si que o é, non? Pareceume en carne que decías que non. Vale, xa ves se me equivoquei de imaxe. Vale. Que é máis que unha imaxe. Sí, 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 efectivamente. Teño que dicir tamén. Eu non son investigadora, xa o dixen antes, non son historiadora, pero que me costou moito atopar imaxes na rede desta etapa. Costoume moito. Non sei, supoño que isto cada vez é menos casual, vale? Tuven que recurrir a documentos que eu podía ter, pero esta si a atopei. Pero non pensedes que había moitas, para escoller da imaxen do... Bueno, entonces, pois eso foi o primeiro, vale? Unha imaxe moi potente dun goberno cuasi paritario. É suficiente que o goberno sexa paritario? Obviamente non, verdad? É importante, é moi importante, pero non é suficiente. O segundo, moi significativo, foi a incorporación de mulleres feministas a ese goberno e esa estructura de goberno. Eso é imprescindible. O sea, é suficiente, volvo a preguntar. Volvo a preguntar outra vez, tampouco quero afirmar. Temos un goberno paritario e temos a incorporación de mulleres feministas ao goberno e á estrutura do goberno. É suficiente? Tampouco non é suficiente, pero é necesario. Outra vez máis, vale? É necesario. E aí, pois, por primeira vez, entre a estrutura de goberno, había mulleres, xa sei que había mulleres, vale? Pero ainda por primeira vez, mulleres feministas de traxectoria previa feminista, non que se incorporan á etiqueta feminista para ser parte do goberno, vale? Senón con traxectoria previa de militancia feminista. E iso tradúcese tamén nunha estructura determinada, vale? Aí aparecen como cargos políticos Caramadán, creas a Secretaría Xeral de Igualdade, por primeira vez, vale? Crear unha Secretaría Xeral de Igualdade incorporada, neste caso vinculada á Vicepresidencia de Igualdade e do Benestar, implica que non está fora do goberno nun organismo autónomo, está na estructura de goberno. Incorpórase Ana Luisa Bouza como directora dese organismo autónomo que era o Servizo Galego de Igualdade. Incorpórase Encarna Otero en Vivenda. Incorpórase María de Ben en Traballo.
e moitas outras en postos de asesorías en cada consellería. Carme Vidal en Cultura, María Martín en Sanidade, e como vedes intento facer un repaso solo de memoria, non é... non, non pretendo relatar todo, solo de memoria, pero un repaso polo goberno, vale? Non por unha parte do goberno. Porque outra cuestión característica é que ese era un goberno bipartito, coñecido como tal, como goberno bipartito no que estaba o PSOE e o BNG. E a área de igualdade pois caeu en mans de igualdade do BNG, pero tamén hai que dicilo que iso non é de bo gusto para as mulleres de militancia feminista no PSOE, igual que pasou despois no goberno do Estado, vale? O cal vai implicar pois que constantemente se xenerou certa competitividade interna. Que iso fixo que houbera logros? Sí, fixo que houbera logros. A competitividade moitas veces é positiva, crea produtos, vale? Pero tamén é verdad que se houber alianzas, pois tería sido máis fácil, máis factible e quizás máis productivo. Entonces, as alianzas creáronse, xeneráronse dentro da estructura do goberno, pero posiblemente dentro da estructura de cada un dos equipos, non? Pois do goberno do BNG e do goberno do PSOE, de cada un dos equipos. E estas alianzas son as que fixeron posible realmente a transversalidade, porque ese é o terceiro elemento, a transversalidade que se buscaba legislativamente, se buscou, e que se buscaba no traballo, solo foi tal gracias ás alianzas. Non foi porque houbera unha estructura de goberno na cal estaba presente o equipo de igualdade, a Secretaría Xeral de Igualdade, vale? Foi posible porque esas mulleres fixeron alianzas para levar políticas de igualdade en cada unha das súas consellerías adiante. Porque as resistencias tamén estaban aí por moitas razóns. Estaban aí porque había señores que querían guardar o seu, como podo dicilo, sin que a súa estructura, non? O seu campo, o seu poder. Vale, xa está, efectivamente, querían guardar o seu poder, é verdad, vale, tamén porque hai un patriarcado que nos, de alguna forma que impregna, de alguna forma non, que totalmente impregna todo, Entonces, bueno, houbo transversalidade, pero tecida en base a alianzas das distintas mulleres con perspectiva feminista que estaban no goberno e outras que sin entrar ali por feministas ou con etiqueta ou con conciencia incluso feminista adquiriron, porque é imposible atoparse co poder e non ser feminista. Vale? Ser muller, atoparse co poder no poder e non ser feminista. Porque se non o eras, volveste. Vale? Pero bueno, volvo a repetir que falo desde a subxetividade. Entonces, penso que a transversalidade veu da man das alianzas, e das alianzas de persoas e de mulleres, como as que mencionei antes, e de homes que se incorporaron, vale? Que formaron parte desas alianzas. Ben, o cuarto elemento foi a ampla creación legislativa na onda do Estado, por outra parte, vale? En Galicia, bueno, vou empezar polo Estado, basicamente porque entraron no 2004 e porque é inevitable. Xa sei que falamos do feminismo galego, pero é inevitable. O sea, se falamos de feminismo institucional e se falamos de creación legislativa, pois había unha onda clara en ese sentido que pois facía que avanzáramos hacia adiante, non? Pensade que no 2004 se aprobou a lei orgánica integral de violencia, vale? De violencia de xénero, que foi un avance importantísimo, importantísimo, nese momento. Que no 2005, eu creo que tamén sorpresivamente, non por casualidade, pero tamén sorpresivamente, se aprobou a lei do matrimonio homosexual, vale? Que fixo que España fora dos primeiros países do mundo, en Europa, en legalizar o matrimonio entre persoas do mesmo sexo. Un fito impulsado polos movimentos sociais, sí, pero eu diría que inesperado, vale? En ese momento. Que no ano 2007, que xa foi un ano de produción legislativa, bueno, desbordante, vale? Se aprobou a Lei Orgánica a 3/2007 para a igualdade efectiva de mulleres e homes. Unha lei que tamén foi revolucionaria, porque de esa sí que podemos ver os efectos inmediatos. Vale? As leis de prevención, as leis de violencia non son tan fáciles de constatar. Esta sí, porque introduce o concepto de democracia paritaria e introduce as listas cremalleira. E iso tuvo un efecto inmediato. Despois, se credes
Bueno, despois o comentamos, porque teño aquí os datos, vale? Introduce os plans de igualdade obrigatorios nas empresas de máis de 250 persoas traballadoras, vale? Que tamén foi algo que xenerou como moita incomodidade, non? Por parte da cúpula empresarial. E introduce, atención, o permiso de paternidade de 15 días. 15, no ano 2007, 15 días. Hoxe estamos en permisos, pois eso, igualitarios. Entón, naquele momento, o permiso de 15 días, pois, foi un avance. É curioso, non? Como avanzamos e como cambia a nosa perspectiva. Bueno, isto era a nivel do Estado. Tamén no ano 2007, e cando fixen este repaso foi cando me dei conta, aseguro-vos que non me acordaba desto, vale? Tamén no ano 2007 se aprobou a Lei de Rectificación Rexistral de Sexo sen ningunha polémica, saudada por todo o mundo, como unha iniciativa positiva e sin excepción coñecida, creo, camiñou discretamente. Que implicaba esta lei? Pois que non era obrigada a cirurxía para que che permitiran o cambio registral de cambio de sexo, vale? Cando chegou a lei trans, que, meu Deus, foi un, bueno, sabedes, todas vivimos, non? O que ocorreu con esta lei, vale? E como incluso chegou a partir o feminismo, en este momento, no ano 2007, pasou sin pena nin gloria, o sea, foi totalmente discreto esta que foi no seu momento tamén un cambio moi importante, vale? É certo que seguía exixindo un diagnóstico psiquiátrico, é certo, vale? De disforia de xénero. E é certo que seguía exixindo tratamento hormonal, vale? Comprobar que estabas recibindo un tratamento hormonal. Vale, pero non houve ningún tipo de polémica. Insisto, creo que foi saudada positivamente por todos os sectores. Sorpresa, non? A respecto do que pasou despois. Creo que ten moito que ver tamén co mesmo que dixen antes, pois con quen levaba as áreas de igualdade en cada momento, ou a quen lle dou impulso a esas normativas. Volvo á miña subxetividade. Ben, mentras, e agora volvemos a Galicia, volvemos ao país, vale? En Galicia, no ano 2005, tiñamos o antecedente de acabar, no 2004 se acababa de aprobar a Lei de Igualdade. A Lei 7 de 2004 de Igualdade, a Lei Galega de Igualdade entre Homes e Mulleres, estuvo moi ben, porque se nos dou pé, a lei estaba sin desenvolver, pero dou pé a que tuveras unha lei sempre a que referirte, unha lei aprobada polo Partido Popular, para, bueno, para ir avanzando, para ir incorporando aquilo que considerabas, ou que a propia lei preveía, Foi unha lei que durou pois hasta o 2016, que fixeron aí un cambio, pois estivo a lei sin cambios, vale? Sin ser cuestionada. Entonces, esta lei, pois, foi a que tocou desenvolver, e volvemos tamén a Sinto, porque isto todo puxo aquí para que puderedes facer un seguimento e agora xa me estaba esquecendo da imaxe, vale? Mm. Eh, Era isto, vale? Entón, volvemos a Galicia ao ano 2007. Aquí tedes no Estado pois, a produción legislativa do ano 2007 e vamos a Galicia. Como vos dixen antes, había no goberno pois, mulleres en todas ou en moitas consellerías, mulleres con perspectiva feminista, e tamén había pois, ese contexto que vos dixen no cal a área de igualdade pois, lle tocou, os políticas de igualdade lle tocaron pois, ao BNG, pero, sin embargo, pois, había certa competitividade, non? E había mulleres do PSOE que, pois, de alguna forma, pois, necesitaban deixar quedar a súa pegada, ou vían, pois, non sei se ocos necesarios de encher. E creouse, pois, a Lei 2002/2007 do Traballo en Igualdade das Mulleres de Galicia. Vale? Unha lei que promoveu pois, o PSOE e a Consellería de Traballo. Poño aquí eso que nunca me gusta de poñer as datas, porque me parecen significativas. Fijadevos, foi a segunda lei do ano 2007 e no a 11, a lei 11 do ano 2007, en agosto, esta foi en febreiro, a outra foi en agosto, saiu a Lei para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Vale? Unha lei pensada íntegramente polo goberno do BNG, bueno, neste caso, pois, liderada por Carme Adán, e que todas as aportacións novedosas que podía ter non se derogou nada nin a día de hoxe desta lei, só se incorporaron as modificacións que houve que facer, pero non se derogou nada. Sabedes que despois sempre gobernou o PP, vale?
se incorporaron cousas, pero non se derogou nada, e máis, avanzou moito sobre a que se fixera no Estado, sobre a lei orgánica, vale? E aí vou a decirvos, pois, cales foron os principales avances. Están tamén na exposición que vos convido a ver, as que estades aquí creo que a vistedes onte, pero que pois, fago un chamamento tamén a través da canle de YouTube por se houber alguén que nos seguirá a posteriori para que vai a ver a exposición que está no claustro alto de Fonseca, dos 50 anos de feminismo galego. Entonces, que nos aporta esta lei? O primeiro de todo, bueno, o primeiro de todo, a metodoloxía, vale? Foi unha lei participada e prácticamente todas as novedades que aquí hai foron traídas á mesa pois por quen colaborou en ela. Quen colaborou nela? Pois colexios profesionais, operadoras xurídicas, secretarías de sindicatos, todos aqueles espazos en mulleres referentes con perspectiva feminista que quixeron participar, participaron. Incorporouse como víctimas ás mulleres ás persoas que dependían da muller vítima. Incorporáronse os fillos, fillas, as persoas dependentes, incorporáronse como vítimas en esta lei. Incorporáronse tipos de violencia, isto si era unha demanda do movimento feminista, vale? Como a violencia económica, a violencia social e a violencia fora da parella. É moi importante, porque isto testei despois como técnica e como psicóloga, incorporouse que as mulleres vítimas de violencia de xénero pudesen acceder aos recursos e incluso ás prestacións sin necesidade de ter presentado unha denuncia ou estar nun procedimento xudicial. Fundamental. Esta aportación procedeu precisamente dos profesionais con perspectiva de xénero que participaron nas mesas de elaboración da lei. Foi fundamental e é fundamental. E isto no Estado recén acaba de chegar, vale? Estamos traballando aquí en Galiza con isto desde o ano 2007, que as mulleres vítimas de violencia puderan acceder aos recursos asistenciais propios e incluso a prestacións económicas sen estar inmersas nun procedimento xudicial, vale? Moi importante. Entón, bueno, a principal achega desta lei, ámbito autonómico, competencias autonómicas, non os esquezamos, e iso foi o que se desenvolveu hasta onde se pudo, vale? É que se traballaba a prevención, que se incidía moito pois eso, non na denuncia nin no castigo, tampouco nos correspondería, volvo a repetir, estamos no ámbito autonómico e esas eran as nosas competencias, vale? A pasar a un modelo basado na prevención, na protección integral fundamental, basado na protección e na recuperación das vítimas, en base pois, ao que se podía facer. Entón, pois eso, ano 2007 xenerouse produción legislativa a mazo, non? Vou volver hacia atrás porque me lancei a falar, esquecinme pois de facer un repaso sobre o que vos dixen, non, verbalmente, como se incorpora a Secretaría de Igualdade á estrutura do goberno, vale? Aquí está, entre o ano 2005 e o ano 2009, se crea a Secretaría Xeral de Igualdade por primeira vez e se incorpora á estrutura do goberno dependendo da Vicepresidencia de Igualdade do Benestar, co que vos decíamos, xa se falou onte na mesa e co que decíamos antes, é importante que este dentro da estrutura de goberno, que non estea nun organismo autónomo alleo. É importante, pode serlo, que se traballe desde un organismo autónomo, vale? Xa temos o Instituto das Mulleres, facía moitos anos o Instituto das Mulleres, tiñamos o SEGAI, facía moitos anos, pero tamén se percibeu e se testou como a necesidade de estar dentro da estrutura. Despois do ano 2009 hasta o 2015 se mantén a Secretaría Xeral de Igualdade, entra a gobernar o PP, pero se mantén, vale? Nese momento a súa titular pasa a ser Susana López Abella e xa foi hasta o 2018, que é a etapa que me corresponde revisar. Estuvo primeiro dependendo da presidencia da Xunta e despois volveu á vicepresidencia. Vicepresidencia e Conselleira de Presidencia. Bueno, digamos que se mantivo sempre esa estrutura, foi cambiando a súa adscripción, a dependencia orgánica, vale, da Consellería. E gustame poñerlle nome tamén, vale? Antes, pois, Carmadán, despois Susana López Abella. Gustame poñerlle nome. Non teño nada máis que decir a respecto dos perfiles porque nos conocemos. Esta é a estrutura, vale? No goberno do Estado tamén é moi importante facer este repaso pola estrutura de igualdade. Volvo outra vez ao Estado porque é inevitable. Estamos falando de política institucional. Entre 2004 e 2008 pois existía o Instituto de Muller, existía xa o Instituto da Muller,
vale? Durante esta etapa crea esa delegación especial do goberno contra a violencia sobre a muller e as políticas de igualdade dependen do Ministerio de Traballo e de Asuntos Sociais. Pero aquí había unha persona carismática que era Soledad Murillo, non sei se vos acordades, vale? E tamén o mesmo que decíamos antes, era unha secretaria xeral de peso porque era unha muller que procedía do feminismo. Pero, aínda así, pois era unha secretaría xeral dependente do Ministerio de Traballo e Asuntos Sociais. No 2008, que hai un cambio, o sea, sigue gobernando o PSOE, pero hai un cambio na estrutura ministerial e créase por primeira vez o Ministerio de Igualdade. Aquí estaba Viviana Aido, vale? Nomeouse unha ministra de Igualdade por primeira vez, que foi obxecto pois de moitas chanzas, non? Porque non tiña entidade eso da igualdade para un ministerio, non sei se vos acordades destas polémicas, pois, aínda por cima era unha moza nova, de idade, que iso tamén é un menos, o edadismo existe tamén en ese sentido, non? A falta de autoridade das mulleres mozas é tremenda, E iso, por primeira vez no 2008 se creou o Ministerio de Igualdade. No 2011 hai un cambio de goberno, o goberno do Partido Popular, suprímese o Ministerio de Igualdade en base a unha suposta, bueno, en base a unha crise económica, non? O argumento foi a crise económica que existía, obviamente, e as políticas de igualdade pasan ao Ministerio de Sanidade, de Servizos Sociais e Igualdade. Perdes o rango ministerial, pero que no seguinte cambio de goberno, 2018, isto creo que estou equivocada ou non? No, no, vale, volvo ao PSOE, sí, señor. Eso xa non me toca a min, de aí para diante xa non me toca. Vale. Vale, 2011 ao 2018, entón, pois eso, suprímese o Ministerio de Igualdade, este era o que vos quería decir, vale? E non só eso, no 2011 desaparece a Secretaría de Igualdade da estrutura do Estado, desaparece a estrutura de igualdade a Secretaría de Igualdade directamente, vale? Eso é o que vos quería decir. Por eso me entraba a confusión. Entón, entre o ano 2011 e 2018, ni siquiera Secretaría de Igualdade, ni Ministerio, ni Secretaría, desaparece. Todo isto pode decir, que máis dá? Bueno, igual, eu creo que as que estamos aquí non o decimos, vale? Pero pode decir alguén desde fora, que máis dá? Son estruturas, son organismos, é administración. Importa moito. Importa moito. Os nomes importan e o poder importa. Importa, vale? E o poder se sostén en estructuras administrativas. Se importa para o traballo, e se importa para o deporte, vale? Ou importa para a cultura, tamén importa para a igualdade. Ben. Entonces, cales foron, e aquí paso ás innovacións desa época, e vou me deter especialmente no goberno bipartito, vale? Porque eu creo que cando hai que falar de igualdade, pois, decíamos a imaxe, respecto á imaxe, pois, aquela primeira imaxe poderosa, non? De un goberno cuasi paritario, e a imaxe é que se traballou sempre desde o empoderamento. Creo que todas as campañas que se fixeron tiñan como base fundamental pois o empoderamento das mulleres, vale? As campañas buscan eso, buscan concienciar, buscan visibilizar, e sempre estuvo presente isto, non? Do empoderamento queremos poder como lema, que o puxen de portada, vale? Recuperando un cartel dun 8 de marzo, queremos poder e atrévete. O sea, podemos e queremos, vale? E queremos poder todo o poder, o sea, non poder gobernar, pero tamén poder falar, poder divertirse, poder, pois eso, pasear, poder ter tempo, poder dirixir, poder todo. Queríamos e queremos todo, pero é importante tamén en que posición nos poñemos, en que posición queremos poñer a igualdade ou en que posición queremos poñer as mulleres. Acabouse, foi unha etapa na que a visión asistencial desapareceu, vale? Para estar na da promoción, e na do empoderamento. Estos son imaxes reais dunha campaña do 8 de marzo, concretamente esta era dun bus violeta que andou por todo o país durante un mes. Outra novedade, o foco. Donde poñemos o foco? O foco non se pode poñer únicamente nas mulleres, para a igualdade hai que poñer o foco nos homes tamén. Vale, os homes teñen que ser partícipes, se non son partícipes, por máis que nos queiramos poder, non damos podido con todo. Vale, entonces a corresponsabilidade foi outro dos elementos transversais aos 4 anos de goberno. Vale, si queremos poder e queremos estar aí, pero tamén queremos que vos esteades aquí. Vale,
implicádevos. Entonces, pois isto é a imaxe dunha das campañas, a corresponsabilidade dirixida aos homes. No 2006, fijadevos a inocencia, vale, Podemos, non existía Podemos aínda, vale, non sei que estaba facendo campaña a ninguén, pero aí estaba pois o lema, non? Podemos, pois nada, si implicou neste caso para unha imaxe pois a homes coñecidos facendo tarefas domésticas, vale? Que todos dixeron que si a primeira, de bo grado, vale? Había, digamos, como disposición a eso. Non sei se recoñecedes alguén. Vale. Sí, Arsenio, a Gaioso, sí, a Morris, a Sergio Carre... eh, e as mulleres facían os textos, bueno, porque isto levaba uns textos debaixo, vale? Feitos por mulleres. Só a imaxe nada máis. Outra, creouse unha liña de axudas que foi polémica, que desapareceu e que volveu a recuperar o Partido Popular e que volve a ser polémica e que nós defendemos a capa de espada en ese momento, eu sigo a defendendo hoxe, que era fomentar as reduccións de xornada por parte dos homes con incentivos económicos. Bueno, non, era tamén simbólico prácticamente, non vayades a pensar que había moito que se puxera moita carne no asador, vale? En canto a parte económica, pero sí en canto á parte simbólica. Promover que sexan os homes os que se quedan na casa, que sexan os homes os que collen as reduccións de xornada e promovelo tamén pois con incentivos económicos. Isto fundamentase non foi, digamos que non foi unha ocurrencia, vale? Fundamentase en pensar as políticas de xénero desde un punto de vista estratégico e non únicamente táctico, vale? Non queremos únicamente facerlle fácil a vida ás mulleres, que tamén, senón que queremos que os homes se incorporen á vida, a todas as vidas, nós queremos estar en todas as vidas e que eles se incorporen e que, sobre todo, o cambio sexa a longo prazo. Vale? Entonces, coidar unha revolución, ten que selo, que se incorporen os homes aos coidados é o que implica que as mulleres se poden incorporar á vida pública. Non me estou explicando, pero o que quero dicir é que o cambio ten que ser estratégico. O outro, pois é un caramelo que nos pode endulzar a vida, pero que non a cambia. Bueno, pois isto era un dúas ideas relevantes que foron transversais a todos os anos dese goberno, vale? Que era o empoderamento das mulleres e a corresponsabilidade por parte dos homes. Dous elementos inevitablemente unidos. Non sei como vamos de tempo, dime. Ben, verdad? Non, vale. Bueno, pois agora xa vou máis rápida, porque me parecía moi importante decir isto. Vale, non pasa nada, parecía moi importante. Vale, creo que era pois o que podíamos aquí tamén, igualmente, vale? O empoderamento das mulleres nas campañas da violencia. Somos vítimas, sí, pero tamén somos quen de sair dai. Fai falta a sociedade no seu conxunto para sair dai, sí, pero pódese sair. Pódese sair. Este cartel me parece precioso, volvo a decir. Eu despois traballei con vítimas de violencia, vale? Este cartel sigue sempre no meu despacho. Pódese sair. Hai un ciclo de entrada e hai un ciclo de saída. E tamén visibilizalo era moi importante. Recuperar estes cartéis, vedes que foron anos sucesivos, para min foi neste momento terapéutico, cando me acordei e o recuperamos, pois foi terapéutico. A imaxe é moi importante. Ben, vou volver outra vez aos logros do bipartito, vou facer moi rápido, íbamos na produción legislativa, vale? A xeneración de novas estructuras. Foi moi difícil e foron moi febles, vale? A unidade de muller e ciencia, porque a igualdade que conseguir en todos os ámbitos, a creación da unidade de muller e ciencia, ou as unidades administrativas de igualdade que non chegaron a ser, vale? Que se contemplaban naquela lei de traballo en igualdade. A visibilización e empoderamento das mulleres, acabamos de poñer algúns exemplos, vale? E non só de imaxe, creouse o premio María Bronenburger, que creo que se mantén, verdad? Que eso sí que creo que se mantivo, vale? O traballo cas redeiras, darlle un espacio, unha visibilidade ás mulleres redeiras, pareceume tamén totalmente innovador nese momento, tamén se mantivo, eu creo que a Deputación sigue facendo campañas nesa liña. O traballo cas mulleres rurais, non feministas, pero sí mulleres, vale? Que estaban moi organizadas, onte se veu, sí, esas sí que estaban moi organizadas, intentando darlle tamén contidos, vale? Se creou un programa que era o Tempos de Mulleres, para que ademais de ocio, pois tamén fixéramos pensamento, o premio Eu tamén navegar,
para entidades que traballaran en violencia de xénero e as campañas como as que vos visibilizamos antes, vale? Entre o 2005 e 2009 as campañas do 8M versaron en torno á igualdade no emprego, á conciliación con responsabilidade, á visibilización do traballo das mulleres e á participación política e social. No ano 2009, as políticas municipais e de igualdade estaban xa bastante institucionalizadas en Galicia. E vou ir aos concellos, porque aí están as trincheiras da igualdade. Onte se falou desto tamén, vale? Aí están, pois eso. Vou ir aos concellos moi rapidamente. Entón, no ano 2009 xa había moitas concellarías, sobre todo en concellos urbanos e medianos, pero a implantación era moi desigual territorialmente. Solo uns datos que vos dixen. A lei orgánica tivo efectos inmediatos, a lei de igualdade. No 2007, aproximadamente había 789, perdón, no 2006, aproximadamente había 789 concelleiras, vale? Un 20% total, 2006. No 2007, que xa estaba implantándose a lei, aínda que a implantación foi progresiva, pero no 2007, un ano de diferencia, unhas eleccións polo medio, pasamos de 789 a 1064 concelleiras, dun 20% a un 30%. Implantación progresiva, porque a lei tivo os seus prazos, vale? Pero en un ano 10%. Se seguíramos, eu non seguín aquí, onte fixo Natalia un bo traballo ao respecto, vale? Ainda que era de anos previos, pois chegamos ao 40 e ao 45, porque a lei obriga, e mulleres hai, e mulleres hai. Pero é certo, vale? As trincheiras de igualdade están nos concellos, e aí non é tan fácil. Aí non é tan fácil facer as listas paritarias, porque hai que querer e hai que poder. No día a día non é tan fácil. Nos concellos onte se falou, vale, se dá todo o tempo a cambio de nada, hai moito de voluntarismo, a cambio de nada se non hai unha parte que se implique ou se non nos implicamos todas as partes é moi difícil. É moi difícil estar nesa primeira liña, vale? Xa vos dixen que pois tamén fun concelleira, o sea que en un concello pequeno de 3000 habitantes. E tamén pois podo facer a reflexión ao respecto. Sigo. Vou. Non, vale. En adiante, o que se fixo, cambio de goberno no 2009, no 2010 fixose unha lei de familia, de apoio á familia, e no 2014 fixose unha lei pola igualdade de trato e non discriminación de LGTBI. Non está mal, non estivo mal, no ano 2014, o goberno do Partido Popular, e no ano 2015 fixose un decreto legislativo que refunde todas as disposicións legais de Galicia en materia de igualdade. Aquí, neste decreto, desaparece a Lei de Igualdade do 2004 e a Lei do 2007 de Traballo en Igualdade, vale? E se funden este decreto legislativo. Sin embargo, non desaparece a Lei de Violencia. A Lei de Violencia, pola súa entidade propia, se mantivo tal cual. Vale. No 2004, ou no Estado, solo anticipo algo que sei que lle vai dar pé a Belén, vale, que no 2010 se fixo unha reforma da lei de aborto, vale, se pasou á lei de prazos, unha lei que establecía un sistema de prazos moi demandada polo movimento feminista, e no ano 2013 chegou o Partido Popular, e non sei se recordades o anteproxecto de lei de Gallardón que quería volver non só eliminar a lei de prazos, senón volver ao dos supostos, vale? Máis restrictiva incluso que a do ano 84. Foi fantástico todo eso, porque fixo que caera Gallardón e fixo que Belén nos vai a contar que pasara o que pasou. Vale, en realidade. Pero non quero deixar de remitirme, o meu relato acaba no 2017, vale? Que no 2017 no Estado español fixos o pacto de Estado contra a violencia de xénero. No 2017, vale, Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Sin entrar a valorar o pacto, incluía centos de medidas que se iban a transferir ao Estado, ás autonomías, aos concellos, aos movimentos sociais, e que foi aprobado casi unánimemente. Hoxe é impensable. Hoxe, 9 anos despois, fomos moito hacia atrás en este sentido. A aparición de Vox foi terrible. É terrible. No 2017, fai 9 anos, fixos un pacto de Estado no que únicamente xa estivo Podemos, curiosamente, vale? Pero todos votaron a favor. Igual que na lei de igualdade de violencia galega, todo o Parlamento votou a favor. Hoxe é impensable eso. Entonces, o ano 2018 xa foi un punto de inflexión. Fijade, vos trouxe no escrito para non perderme, ainda así me caches en la mar. Bueno, o ano 2018 foi un punto de inflexión,
con movilizacións masivas, e aí vamos, aí nos fala Belén, pero quero rematar con esta imaxe que é de onte ou de antonte, vale? Que roubeina pois das redes da rectora e do Correo Gallego. No 2005 entrábamos dicindo queremos poder, vale? E hoxe no 2026, pois o Consello da Cultura Galega ten unha presidenta muller. A calle Cedo Testigo outra presidenta muller, vale? Na Universidade de Santiago de Compostela hai unha reitora por primeira vez na historia e aquí detrás pois temos é unha foto informal que lle roubei das súas redes, vale? Pois a reitora, unha moza, bueno, unha muller nova, tampouco moza non sei se dame igual, vale? Non hai por que entrar en ese, pero unha muller nova, unha presidenta do Consello Galega, outra presidenta que é a que cedo testigo que está aquí, Rosario Álvarez, e Mariela Alexandre, outra referente para moitas de nós, vale? Temos referentes mulleres nas que mirarnos, temos referentes mulleres no poder, avanzamos, quixemos poder e temos certas doses de poder, non é suficiente, pero está aí. E aínda falta a alcaldesa, que está no piso de abaixo, vale? No paso de Raxoi, temos todo ou moito poder, só falta conquistar a de enfrente, vale? Sí, bueno, enfrente está a catedral, non sei se vamos a conseguir algún día. Pero vaya, que esperanzadora, a pesar de que vos dixen antes, camiñouse hacia atrás, hai moitas resistencias hoxe, hai moitas forzas que tiran hacia atrás, pero, sin embargo, esta imaxe de hoxe en Galicia. Ben, cedo testigo. Bueno, Victoria, moitas grazas. Damos paso agora a Belén, que vai continuar a... Claro. Bos días. Para min é un placer estar aquí. Moitas grazas a Carme por contar comigo nisto e por contar comigo noutras cousas que para min foron unha auténtica escola de feminismo. Facer esta intervención, pois para min foi tamén case terapéutico, foi reatoparme con a etapa da miña vida, reconciliarme pois con esa etapa da miña vida. Realmente, pois, non sei, isto para min é moito máis que unha intervención. Quero dicir, o proceso de facela foi realmente fermoso para min, non? Eu nesta época tiña outra vida, é dicir, eu era xornalista, non era profesora, vivina como bueno, eso, dende o xornalismo, e dende o xornalismo pois puiden presenciar todas estas cousas tan fermosas pois das que nos falou Vicky, non? Entón, pois nada, aló imos. Dende o ámbito dos activismos, eu diferenciei dúas etapas. A ver, eu tampouco son historiadora, nin quero con isto ditar sentencia de nada, pois simplemente a min me serviu para organizar un pouquiño o pensamento e estruturalo de certa forma, non? Pois dentro desta liña de tempo que nos tocou tratar, 2005-2018, eu diferenciei 2005-2009 porque é unha etapa, pois, bueno, pois onde se produce unha institucionalización do feminismo, onde hai un feminismo institucional importante, onde o discurso feminista entra nas institucións estatais, nas institucións autonómicas. É unha etapa que semella que todo é posible, é unha etapa de soños, é unha etapa que a min como muller de entre 20 e 30 anos que entón tiña, pois enchiume moito, e formoume, e consolidoume, e logo despois, bueno, pois pasaron unha serie de cousas, non? 2008 comeza unha crise económica, remata a etapa do bipartito, xa entrado 2011, pois tamén chega o PP ao goberno do Estado, as políticas de austeridade, e a nivel activismos sociais, non digo o que iso supón para unha moza desa etapa, non? A nivel persoal,
profesional, a moitos niveis, pero, bueno, entramos noutra etapa. Realmente, pois, a etapa 2010-2018, con todas as dificultades que tivo, fixo que emerxera, pois, esta cuarta vaga feminista da que falan xa da que se fala xa dende os feminismos, as teorías feministas, unha cuarta vaga feminista, pois que fala xa pois dun feminismo en rede, un feminismo moi ligado coas novas tecnoloxías, un feminismo no que a comunicación é importante. Eu creo que esa cuarta vaga feminista pois ten moito que ver coas mobilizacións que foron necesarias e precisas nesta etapa contra todo o retroceso que se nos viña encima, as políticas de austeridade, as políticas conservadoras, todo o que supoñía a crise económica para as políticas de igualdade. Entón, bueno, eu diferenciei esas dúas etapas, etapa 2005-2009, os discursos feministas nos gobernos estatais e autonómicos, esta etapa 2018, pois esa etapa de, digamos, movilización e eclosión cara a cuarta vaga feminista, que logo despois, bueno, pois rematará neste punto tan importante que é o 2018, non? De movilización feminista, non? É dicir, que remato de novo nun punto alto para os feminismos. Ben, entón, o índice vai ser un pouco isto. 2005-2009 falarei un pouco da relación das organizacións co feminismo institucional, falarei un pouco dos colectivos que había nesa época, tamén das redes que xa se xeraban nesa época, a Marcha Mundial de Mulleres, do 2009-2018, pois, bueno, falarei do que supuxo a crise, as políticas de austeridade, das redes que se crearon nesa época, a Rede Feminista Galega, do 15M o que supuxo, da mobilización que supuxo a resposta á Lei Gallardón, máis redes, a creación da Plataforma Feminista Galega, o MeToo, o éxito da mobilización e da folga feminista de 2018 que, bueno, pues me permite rematar con ese lazo fermoso, non? Bueno, aquí neste esquema hai unha serie de datas que creen que eran significativas, pero xa falaches ti, Ana, perdón, Vicky, delas, non? E imos logo. Na etapa 2005-2018, relación co feminismo institucional, das organizacións co feminismo institucional, eu esquematicei no así. Houbo, obviamente, unha relación de cooperación, porque, obviamente, marcos discursivos feministas moi importantes entran no discurso institucional, e a isto xa fixo referencia a Vicky, entender a desigualdade como estrutural, o discurso do empoderamento, o discurso da transversalidade, todo o que se fixo na loita contra a violencia machista, apuntar a responsabilidade dos homes, pois isto son discursos obviamente compartidos, non? En nos que hai unha cooperación entre entidades e a sociedade, bueno, é un feminismo institucional. Trouxen aquí a portada da revista Andaina de decembro de 2005, porque nela, pois, saudábase a entrada neste novo goberno da Xunta, que celebramos como aire fresco despois da longa etapa do PP. Queremos felicitar, decíase en Andaina, especialmente a dúas mulleres con responsabilidade na vicepresidencia, Carme Adán, directora xeral para a Igualdade, e Ana Luisa Bouza, directora do Servizo Galego de Igualdade, que ambas colaboraron en diversas ocasións con artigos para esta revista. Vale, ben, tamén, obviamente, pois hai disonancias, porque os feminismos son diversos, non? Pois, fago referencia, bueno, pois algunhas, digamos, algunhas voces críticas ou voces diferentes, como foron, pois, a corrente as outras voces feministas, ou, pois, digamos, pois, os colectivos, feminismos queer, que nalgúns, bueno, que apuntaron tamén outro tipo de discursos. Empezamos con as outras voces feministas. As outras voces feministas foi unha corrente estatal con apoios aquí en Galicia. Aquí tivemos tamén, eu lembro ter bueno, entrevistado algunha dos seus referentes, non? Que estiveron
aquí, non? E que se amosaba crítica con certos aspectos das políticas da igualdade da época, non? Pois, con respecto á lei de violencia de xénero, a estatal, había unha crítica cara a unha excesiva titelación e vitimización das mulleres, e unha crítica tamén a un carácter da lei que consideraban excesivamente punitivo, e tamén facían unha crítica ao feito de considerar a violencia bueno, a violencia machista exclusivamente pois dende bueno, pois dende o ámbito do impulso masculino, non? Dende o ámbito dunha violencia na que digamos que a violencia machista patriarcal está aí, pero eles consideraban que habían outros factores, non? Outro tipo de factores, digamos, desestructuración familiar, bueno, outro tipo de factores. Tamén facían unha crítica ao abolicionismo, que entón, bueno, era a postura fronte á prostitución dominante no feminismo institucional. Bueno, eu fixen así un repaso por publicacións da época, este tamén é un artigo de Andaina, que fala dese feminismo, un feminismo que tamén existe, titula Noelas, titula Non Andaina nesa época, e que fala desta corrente, as outras voces feministas. E aquí, pois, en concreto, pois, fan referencia ao manifesto, non? Das outras voces feministas, o manifesto, digamos que fundacional. A ver, digamos que outras voces, digamos que disonantes ou con outros discursos, non? Pois trouxen aquí, pois, por exemplo, os feminismos queer, que tamén dende eles había críticas ou outras perspectivas respecto ao que foi a aprobación do matrimonio gay, non? Pois porque eles consideran, dende esta consideraban en sí que o matrimonio pois era unha institución, digamos que rancia, que non achegaba nada, non? Criticaban a institución en sí. Esta a primeira década dos anos 2000, foi unha década que a nivel colectivos, bueno, eu considero unha época moi rica, non? Bueno, dende o feminismo queer, pois, por exemplo, temos colectivos como Lerchas, Non me pises o fregao, Maribolleras precarias, que tiveron unha forma de actuar, digamos que eran colectivos pequenos, con un carácter moi festivo, con un carácter moi de intervención, con un carácter moi de acción na rúa, de mesturar arte, intervención política, intervención social, que estiveron aí presentes pois, en campañas pois, contra a despatoloxización da transexualidade, a prol do aborto, etc. E aquí, pois, bueno, de formación profesional, pois tamén traio outra publicación da época, non? Unha publicación de Maribolleras precarias que se chamaba As Perralleiras, que, bueno, estivo moi pouco tempo, un ano, entre o 2005 e o 2006. E traio así, pois, algunhas imaxes que nos amosan o que eran estes colectivos, non? Este carácter digamos que de intervención, cheo de moito humor, cheo de moita retranca, sí? Moi directo, críticas moi directas, intervencións na rúa, moi artístico, creativo. Marián pasoume moitas destas imaxes dende o CEDIF e a min parecen unha preciosidade. Estes son dun colectivo que se chamaba Lerchas, en Ourense, e fixeron cousas como un test de heterosexualidade, non? Para dar a ver pois o inútil das preguntas que normalmente se lle fan a unha persoa homosexual, non? Dende cando te sintes homosexual, non? Bueno, pois o test de heterosexualidade daba a volta, non? Como heterosexual.
Tes ou tiveches compañeiros sentimentais, homes, mulleres, algunha vez? Como te diches conta de que és heterosexual? Cal pensas que é a causa da túa heterosexualidade? Pensas que a túa heterosexualidade ten cura? E que farías se a túa filla che di que é heterosexual? Aceptarías que a profesora do teu fillo sexa heterosexual? É dicir, isto estaba cheo de humor, estaba cheo de creatividade, non? E outras cousas máis que, bueno, que non as poño todas aquí porque dentro destes activismos colectivos desa primeira década, colectivos pequenos, colectivos autónomos, colectivos que teñen moita relación pois con centros cívicos, en Santiago coa Casa Encantada tamén, logo despois falaremos de todo iso, pois vou mencionar e traer imaxes de varios, non? Pois, por exemplo, na Coruña, Non me pises o Ferjao, que xa dixemos antes que, bueno, pois impulsara a revista de As Perralleiras. En Santiago, dentro destes colectivos da época, quería facer referencia a mulleres transgredindo, que tamén fixeron accións moi interesantes. Podedes ver este chisqueiro, non? A igrexa que máis ilumina é a que arde, accións contra a violencia de xénero, accións... Tiñan mulleres transgredindo un discurso moi directo, é dicir, sin pelos na lingua. Accións directas contra a igrexa, vémolas aquí na catedral, accións directas contra Inditex, vémolas aquí diante dunha tenda Inditex, denunciando pois a precariedade laboral. Mulleres transgredindo, por exemplo, elas estaban pois relacionadas coa Casa Encantada, non? Creáranse en 2003 en Santiago. Tamén pois lle daban moita importancia xa ás redes, as ferramentas audiovisuais que proporcionaban as redes e tal. Quero dicir que son colectivos tamén que xa empezan a estar moi pendentes das posibilidades que as novas tecnoloxías, as redes nos poden traer a nivel comunicación, non? Son colectivos, en resume, que eu defino pois ricos, colectivos autónomos, autoxestionados, pequenos, horizontais, ligados a centros sociais e espazos ocupados, con moita importancia nas intervencións de rúa, na arte e acción, con moito humor, con moita retranca. Vale. Seguimos nesta primeira fase, non? Nesa primeira década dos 2000. Obviamente tiña que facer referencia á Marcha Mundial das Mulleres, porque falo de que na cuarta vaga feminista que nace, digamos, que na segunda década dos 2000, o signo de identidade é o traballo en rede, pero a Marcha Mundial das Mulleres é un precedente importantísimo dese traballo en rede. Para min, como muller, como persoa, nunca poderei esquecer que dende Galicia fomos a Bruselas no ano 2000, creo que foi, a Marcha Mundial de Mulleres en Bruselas, que no 2004 tamén puiden estar presente no encontro da Marcha Mundial de Mulleres e que en 2008 volviu a haber outro encontro da Marcha Mundial de Mulleres en Vigo. Para min é destas imaxes, eu creo que recordo ata o día que facía, non? Un fin de semana soleado, dicir, teño esas sensacións moi gravadas, non? Festivo, alegre, sí? Un espazo de encontro polas rúas de Vigo, unha preciosidade. Obviamente, este encontro do 2008 vai ter como piares, os piares da Marcha Mundial das Mulleres, que é o feminismo máis o anticapitalismo, pero neste caso estaba moi centrado pois na soberanía alimentaria. Pois ali fíxose de todo.
Fíxose unha feira sobre a soberanía alimentaria, un foro sobre soberanía alimentaria. A parte, pois, tamén xa houve un foro sobre as feministas novas, quero dicir que xa vemos tamén como unha renovación, un encontro xeracional, non? Unha preocupación polas novas xeracións que entran, unha preocupación moi grande pois polo contexto da época, non? O neoliberalismo galopante, o auxe dos integrismos, do militarismo, aquí queda a Marcha Mundial de Mulleres. Entramos na etapa 2010-2018, que xa a Marcha Mundial das Mulleres nos dá entrada pois a, digamos que esa preocupación polo traballo en rede, esa importancia da comunicación en rede que caracteriza a cuarta vaga do feminismo. Entro facendo referencia á Rede Feminista Galega. Vale? Moitos destes colectivos dos que vos falaba entran pois, a formar parte da Rede Feminista Galega. E a Rede Feminista Galega non era unha organización constituída formalmente, non tiña unha equipa directiva. Eu lembrome da Rede de Feminista Galega recibir mails, correos electrónicos. O mailing era a súa a principal ferramenta de traballo. Pois traio esta imaxe porque se constituíu no 2009, digamos que a Rede Feminista Galega, a primeira intervención pública foi o Día contra a Violencia Machista do 25 de novembro dese ano. Aquí, bueno, pois de formación profesional ou da profesional que fun da comunicación, pois tamén traio outra, bueno, unha entrevista de Novas da Galiza, onde se entrevista a Rede Feminista Galega, así, entrevista a Rede Feminista Galega, quero dicir, non é unha entrevista a ninguén en concreto, é dicir, o que amosa bueno, ese traballo colectivo, non? Esa ausencia de individualidades. Pregúntanlles en Novas da Galiza pois que queren manter e cara onde queren ir din dende a Rede Feminista queremos mantermos o legado do feminismo, seguir continuando alcanzando novas metas e o que nos queda por facer é, bueno, seguir alcanzando novas metas con maior movilización entre as mulleres e un activismo máis forte á loita cotidiana. É dicir, entramos nunha fase de moita movilización, de moita énfase na loita do día a día. Traio aquí outra imaxe de outra acción da Rede Feminista Galega. Tamén creo que isto saiu en Galiza, publicado en Galiza contra Info. A Rede Feminista Galega coloca unha pancarta nos balcóns da catedral en apoio, bueno, pois ao Pase Río, non? Que caracteriza a Rede Feminista Galega? Que é unha coordinación de voces moi diferentes que xa viñan facendo traballo conxunto dende estes colectivos pequeniños dos que vimos falando, unha organización moi horizontal, moi en redes, sin equipa directiva, moita importancia deso do traballo en mailing. As redes sociais neste momento aínda non están moi en auxe, daquela o mailing era moi importante como forma de comunicación. Unha resposta fronte á desmobilización, un interese en mobilizar a visibilización de posturas non oficiais, como a crítica á victimización ás mulleres, activismo de base, entrada do transfeminismo, performatividade, bueno, pois tamén unha crítica moi directa, pois, por exemplo, que se viu nas diversas accións que realizaron fronte ao ano Xacobeo de 2010. Aquí traio outras, bueno, pois, outras iniciativas, accións que se realizaron dende a Rede Feminista Galega. Ese traballo en rede, pois, ves, pois, por exemplo, en xornadas como estas, tamén sobre soberanía alimentaria, con sindicatos, con colectivos ecoloxistas de diverso tipo. E chegamos ao 15M. Traio aquí pois unha imaxe, neste caso de praza pública, dunha reportaxe que se fixo pois a un ano despois do 15M.
Em, Ben, recordo traio tamén esta fotografía da época que trae, bueno, no que se destaca este lema, non? Porque a revolución será feminista ou non será. O 15M, pois, foi, en certo modo, tamén unha escola de igualdade e feminismo para colectivos que estiveron implicados no 15M, non? Lembro esa anécdota, non sei se recordades, da Praza do Sol, que se quixeron, bueno, pois colectivos feministas quixeron colgar unha pancarta feminista, creo que era este lema, a revolución será feminista ou non, e houbo colectivos que a retiraron. Eso levou tamén a unha reflexión sobre o propio machismo interno, bueno, pois dos colectivos de base, que había que repensar, e houve tamén unha reflexión interna dentro do movimento, non? Quero dicir, por eso me refiro a que foi unha escola de igualdade, porque, bueno, tamén dentro das esquerdas, como sabemos, e dentro dos homes de esquerdas, pois fai falta moita escola. Supuxo a porta de entrada a mozas e mulleres que non tiveran anteriormente militancia política, no ámbito do xornalismo, tamén creo que axudou a que cada vez houvese máis xornalistas mozas con cada vez máis conciencia. E aquí, bueno, pois esta parte desta reportaxe que se lle dedica aos feminismos implicados no 15M, pois en Santiago, non? Bueno, chamoume a atención que nesta reportaxe, neste apartado, dice: calquera persoa que se queira unir ao colectivo, neste caso facía referencia a Feminismos Compostela, recordar que se reúne os xoves ás 7 na Praza Roxa, non? Digo porque recorda ese carácter asembleario na rúa do 15M. Algunha das críticas que se fixeron dende os feminismos no contexto do 15M galego, pois claro, obviamente tiñan que ver co contexto da época, pois por exemplo a eliminación do Servizo Galego de Igualdade, do Centro de Información ás Mulleres e Afectivo Sexual, as dificultades para acceder á contracepción, xa a proposta para derogar a lei do aborto, que xa empezaba aí a aprobación da lei de familia, a precariedade laboral. Ben, entramos nunha fase de moita mobilización. Pois, por exemplo, aquí traio pois, unha imaxe de protestas contra a lei de familia, que, que se, bueno, pois que se aprobou na Xunta, bueno, que se estaba traballando na Xunta neste momento, 2011. As protestas xurdían porque era unha lei que consideraba a familia como estrutura básica da sociedade, que consideraba xa a muller xestante como unidade familiar, cunha concepción pronatalista, con pouca énfase na corresponsabilidade masculina. E dentro nesta etapa de mobilización, pois, temos que dar moitas grazas a Gallardón. Porque realmente, pois, motivou, uniu, foi un empuxe total. E dende Galicia, pois, creouse a Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto, pois, creouse no 2013 e nada, pois, morreu cando tiña que morrer no 2015 porque Gallardón, pois, foi pa casiña, como xa sabedes, non? E no 2014 dimitiu. Traio aquí, bueno, pois algunhas imaxes do que foi esta etapa, esta época, non? Traio esta imaxe tamén porque é unha foto de Begoña Camaño. Bueno, que recorda, pois, o seu traballo como feminista e como sindicalista. Hai moitas fotos desta etapa dela, de Begoña Camaño, que están no Consello da Cultura Galega, non? Sabedes que era unha proposta moi restrictiva de Gallardón, que non só quería eliminar o sistema de prazos, senón ir máis atrás do sistema de supostos, non? Pois quería excluir mesmo o suposto de malformacións fetais. E nada, fíxose de todo, mesmo unha canción, aquí temos, non? Unha canción, bueno, aquí tedes a letra, non?
desta canción contra o aborto. E imos avanzando, e xa logo termino, No 2016 créase a Plataforma Feminista Galega, que xa ten, bueno, outro tipo de funcionamento, pois, diferente, pois, por exemplo, o que fora a rede no seu momento, é un funcionamento máis formalizado, con un programa explícito, con grupos de traballos locais, bueno, maniféstase como independente de partidos e sindicatos, aínda que na liña ideolóxica da esquerda, dentro do feminismo anticapitalista e antipatriarcal, ben, pois é outro exemplo tamén de plataforma conxunta que se crea para traballo en rede de colectivos feministas. E xa aquí, pois, chegamos pouco a pouco ao que foi o 2018, as exitosas mobilizacións do 2018, ao éxito da folga feminista. Bueno, aquí traía un vídeo que non sei se se pode ver, pero, bueno, igual xa vou moi xusto de tempo. Sí, pois nada. Sí. Traio tamén máis imaxes do que foi, pois, do que foi ese 2018, as mobilizacións dende Galicia, Valle Inclán aquí co Mandil, por exemplo, o Obradoiro cheo de xente, un dos cartéis animando a folga feminista. Tamén neste 2018 tamén se xera tamén hai mobilizacións importantes, as protestas contra a sentenza da manada, no? Aquí trae unha foto, creo que era de Vigo, non lembro agora. Sí, sí. O Me Too en Galicia traio pois esta noticia que fai referencia a Iria Piñeiro, que aínda agora pois está bueno, está nos teatros, bueno, non sei se agora neste momento, pero non hai tantos meses poden vela no teatro, pois con unha obra pois onde conta a súa experiencia precisamente relacionada co acoso que sufriu no interior da industria audiovisual. Conclusión, e xa remato. Falo aquí un pouco, pois xa para rematar, quixera falar un pouco das fortalezas e retos da cuarta vaga do feminismo, non? Ese ámbito, bueno, un dos principais puntos fortes é pois ese carácter de rede, ese carácter tanto mundial como galego, esa reacción forte contra a extensión das políticas neoliberais, contra as políticas de austeridade, a feminización da precariedade, contra as políticas reaccionarias. Para min, pois como comunicadora que fun, é importantísimo, no que máis destaco desta cuarta vaga, é o importante uso que se fai das ferramentas de comunicación. De feito, se non me esquezo, tamén no 2018 pois nace Xornalistas Galegas. Bueno, pois tamén teño que reivindicar o traballo que se fixo e se fai dende o Colexio de Xornalistas, que hoxe en día tamén ten unha decana, Belén Redeira. Outro espazo de poder conquistado, da que estou moi orgullosa, porque ademais é da miña promoción. Pois destacar tamén o carácter interxeracional desta cuarta vaga do feminismo, a entrada de novas xeracións que coinciden con xeracións anteriores, loitas de sempre polo dereito ao propio corpo e a sexualidade, a interseccionalidade tamén das loitas, e xa outra última cuestión que é o debate sobre o suxeito político do feminismo, que aí xa entramos na seguinte fase. Eu remato con un ponto, bueno, nun momento moi bonito, moi de eclosión. Comezo con unha etapa tamén moi bonita, desde as institucións, tamén dende os colectivos da época, remato unha etapa moi chula, chulísima,
No medio unha travesía do deserto que nos impulsou, quero dicir que nos impulsou, nos uniu, nos mobilizou. Bueno, pois agora, que quen veña agora, pois dé conta do que pasou despois. Eso está entendido. Bueno, grazas, Belén. Bueno, antes da pausa do café, temos aquí uns minutiños para unhas preguntas, se alguén se anima. No, todo clarísimo. Sí, vale, perfecto. Da transversalidade, porque no goberno da Xunta a transversalidade a fixemos eu. Logo eles se convencer, verdad, Carmen? Sí. Bueno, algunos non quedou pero que permito María. Tamén hai que decir as cousas, non? Porque se tú pegabas, pero sí que é verdade, e iso é moi importante, decir, as políticas de consenso as fixemos mulleres, que había mulleres feministas e mulleres que non eran feministas, que se fixeron feministas neste trayecto, que tamén é moi, moi importante. Entonces, as políticas de consenso, e digo polos tempos que viví, ao final se fixeron as consellerías a través de mulleres que estaban. Tamén, porque o goberno, ainda que era por partes era un, porque é moi importante, o goberno era un, tamén para poñer de unidades un pouco, as sabía, pero así que non se vira, non? Agochar, e iso foi moi importante, e creo que iso é algo que, impulsado polas mulleres feministas, hasta que as mulleres, e logo a eles, porque tamén hai que educarlos, non? Porque senón que facer. Acabaron entrando. Eu quería decir isto porque depois da Victoria Carmen sabe ver, o que pasa é que levan moitas horas. Esa é a cuestión. Entón, como as mulleres non valoramos tanto tempo, que tamén é algo que algún día habrá que analizar, pois si lle tiñamos que dedicar unha tarde e lle dedicábamos en punto. E o día seguinte, bons días, e todas as cosas. Pois que iso quería decir. Que tamén é un forte, nós, que parte, en aquel momento, partía en gran parte do tanto dentro como fora. Para después ya para la las historiadoras las muy documentadas de estamos sin partes de nuestra técnica y bueno, eu podía siempre nova. Trabalho penso importante é todo é necessário que com todos os tempos quando sei isso pensar que simbolicamente até porque é obter resistentes, porque nós temos normalmente temos fundamental no parte leis, normas, uma perspectiva moderada, empanada, claro, dicho esto, si usamos sabas, sí, mejores, no tan cansados, bastante más mejores. Y más mayores que eso, sobre la cama, con ganas de alguien que trabalhou muito mais, vale? E não deixo bom impacto direto, se nós queremos passar desse tempo para ser mais energia e trair mais ganas. Só era uma pessoa que trabalho
Logo quería engadir a isto, Belén, Sí, que falabas de que a rede se va a explicar con eu creo que hai algo que hoxe ten interpretando que se está abandonando esta función. Sí, por a rede. E aí é onde eu creo que hai que facer un traballo importante. Porque os as mulleres vai nos a vida. claro. De feito, esta etapa do 2010, 2018, foi tamén unha etapa de moita mobilización tamén na rúa, pero é certo que non se pode abandonar, porque nos vai todo niso, nos espazos de encontro. Repasando esta historia, non? Dende logo, o que se facía na primeira década dos 2000, eu creo que esa mobilización chea de creatividade, chea de arte, chea de humor, chea de retranca, eu creo que esa é unha fonte de inspiración moi grande. Con respecto ás novas xeracións, a ver, eu penso que dende o ámbito do xornalismo eu vexo moita esperanza nas xeracións que viñeron despois da miña, porque na miña eu non lembro de que me falasen de igualdade nalgún momento da miña formación, por así dicilo. Vexo que as xeracións máis novas, neste caso, pois teñen xa outra formación, outra conciencia, teñen tamén outra, os seus ámbitos de organización, como é Xornalistas Galegas, dende o Colexio de Xornalistas, a verdade é que dende principios do 2000 levábamos facendo un traballo importante, pero, eu aí coñecéndovos, atopo esperanza. O que si, estamos sempre ante o perigo de que as cousas están feitas. Por parte das mozas. No, es simplemente una pena por la memoria. Poi sono debatti sobre il cibo. È un debate molto importante. E ora sta muy No, solamente una cosa pequeña que es terapéutico, estoy claro, ¿no? Y gracias por este repaso. Hay una cosa que a mí sí que me preocupa, ¿no? En ese 2010 que explicó de Victoria, ¿qué pasa? Las políticas, todos recordamos, ¿no? Cuando Zapatero di Ministerio de Igualdad se recorta, después de ter dito que non. Claro, como fui como darme un pouco a razón a derecha, ¿no? En este momento volvemos a escoitar y mucho, con mucha fuerza, donde se acaban de aprobar Canarias, se pueden dar charlas de igualdad de los institutos y todas estas cosas, ¿no? Por la neutralidad, lo sabemos qué significa. Entonces, ese medo outra vez, ¿no? De que pareza que a igualdade é un despilfarro nas institucións. Falando das institucións, non tanto, entón, eu coincido con Carma que hai que volver a tomar accións, seguramente, ¿no? E volver a demandar partidas orzamentarias, volver a estar aí, porque, bueno, sempre vemos como a derecha consigue levar cara, esto é algo que, porque todos non é despilfarro, pero es pensemos que en Galicia estamos en estructura de igualdad. O sea, en la Xunta hai unha dirección celeste de bienestar. Estamos casi peor que nos tempos de Manolita, Esteiro. Es decir, un masa institucionalmente moito máis atrás. Vamos tomar. Sí. Muchísimas gracias.